A conselleira do Mar, Rosa Quintana, e o presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez, mantiveron esta mañá unha conversa por videoconferencia para achegar posturas e trasladarlle unha proposta común ao Goberno Central para o tratamento que deberá darse ás actividades de marisqueo e recursos específicos. Necesitamos que o ministro de Sanidade clarifique se o marisqueo e a extracción de recursos específicos siguen considerándoa como unha actividade esencial para suministrar alimentos, tendo en conta que están pechados os canales de comercialización deste tipo de produtos. Segundo sinalou a propia titular de Mar, dende que se decretou o estado de alarma, a caída das vendas foi notable, chegando a máis dun 90%. Estamos acreditando que dende que se decretou o estado de alarma, caíron as ventas destes produtos en máis de un 96%. Entendemos que é necesario que o ministro de Sanidade entenda que é difícil seguir mantendo esta actividade declarada como esencial. A declaración do peche do marisqueo por forza maior permitiría que os mariscadores e mariscadoras puideran acollerse ás axudas e así poder sobrelevar mellor esta situación. Entendemos tamén que todas as mariscadoras e as persoas que se dedican á extracción de recursos específicos podrían acollerse a un cese de actividade que ten que decretar o Goberno do Estado. Dende Mar tamén reclaman unha simplificación dos trámites para o sector. É difícil xustificar que as 3.977 persoas que se dedican á extracción de moluscos bivalvos, así como as máis de 2.800 embarcacións que traballan o marisqueo a flote, poidan cada un a título individual dirixirse ao ISM para solicitar o seu cese de actividade. Dada a situación de alarma que vivimos no país, creo que a colaboración entre as administracións debería abrir unha liña para que todos xuntos facilitáramos o traballo administrativo do noso sector.